Este texto corresponde a Rosin Porqué, que é un libro meu, tal vez o que eu lle teño máis cariño, e se chama O difícil. O difícil sería restablecer a calma e a confianza, entender que toda textura humana provén dun fondo cósmico, de estrelas e vagos antepasados acuáticos, e que o sol dun domingo rexenera toda a vastidade pasada, e que o quentor dun ameixele sagrado, como tamén o son as risas, as pausas, algunhas voces e miradas, probablemente as amapoulas de todos os pregues afortunados do tempo. O difícil sería aprender que, máis alá desas pedras, vexetais e coitelos, da case do cerne, das listas de cousas admitidas e das listas de cousas prohibidas, das reunións en que debemos mentir e das ansiedades que debemos soportar ata onde é humanamente posible, hai unha piedade, unha imposibilidade de dicir o que sentimos, e que, sen embargo, está aí, e que debemos transmitir de alguma maneira, porque, senón, nos pode atrapar a interpretación, o terror e o abismo, e porque, de alguma maneira, a comprensión libera e fai que aparezan nas fiestras azuis e rosas e violetas. Hai un poder que ten sempre que ser vencido, e aínda que non poidamos ser enteiramente satisfactorios, e aínda que, como escribiu Eliot, ninguén é tan perfecto para pretender cambiar a outras persoas, temos que supoñer que os demais agardan unha resposta e admitir que todas as existencias están interconectadas e que non sería honroso recear de que non está aí o alivio nin a voluble bondade. E aínda que fagamos o terrible descubrimento de que a xustiza non é suprema e a inocencia non constituye ninguna protección, como fixo nunha apracible tarde da súa infancia Roger Fry, tamén debemos saber que existen a compañía, a modestia e a cortesía do corazón, e que o menos que podemos facer con algunhas persoas é rodealas, abrazalas e bicalas, dicirlles que as queremos.